Os muiños son uns dos elementos etnográficos máis senlleiros e identificativos da paisaxe cultural e natural de Galiza. Construcións vencelladas á vida agraria, cuxa función foi fundamental para a supervivencia das xentes e para o desenvolvemento económico da sociedade. Os muiños de río eran auténticas fábricas de maná que, en forma de fariña, facían posible a fabricación do pan, alimento básico na dieta dos labregos. Anda e non ten pés, come e non ten boca, canta comida lle dan, toda lle parece pouca. Pero os muiños de río son, ademais, un maravilloso exemplo de enxeño e de enxeñería hidráulica, uns mecanismos perfectamente deseñados para, aproveitando a forza da auga, optimizar o uso dos recursos hídricos e obter o máximo rendemento produtivo. Bueno, vamos a ver, aquí chegas co saco do grau, pousalo aí no pousadoiro, que case todos os muiños ten o seu pousadoiro. Aquele é un pouso para poñer o saco para ti coller a chave, onde a tiñas, a miña estaba baixo a porta, non sabes? Outra vez se ibamos a buscar a dun amo, a dun que acaba de morrer, unha chave así de grande, Abres a porta, o primeiro que faz, barres o que é o muiño, porque sempre hai ratas e hai algo, e barres toda esa porquería que haya, te las da baña todo, unha vez limpias, botas na quenlla o grau, e unha vez botado na quenlla o grau, porlle a vasoira sempre diante, porque senón ao botalo cai moito no ollo, e depois xuntábase moito grau no ollo, e logo o que facías era poñer as comportas para que enchera o cubo, unha vez o cubo cheo, tirabas da piadoira, e o muiño se poñía en marcha. E logo que tiñas que regulalo a caída do gran, según fora máis verde, máis seco, máis menudo, máis grueso, e logo o grueso da fariña tamén. E logo, unha vez regulado, deixábalo e calculabas máis ou menos o tempo e botaba 2, 3, 4 horas, viñas a darlle unha visual. Se o muiño empezaba a parar é porque lle viña pouca agua, sabes? Había que ir a mirar, o mellor collache follas da presa e tal, collache follas, había que ir a limpiala, porque o muiño con pouca agua xa non mulle, Os herderedeiros, a veces, pois, acabábase o tempo e non acababas de moer, e según quen fora o que entrara dispois, ou deixábate acabar, ou era a hora e había que retirar o que tiñas, limpar e deixarle o sitio a eles. Agora mesmo encontrámonos dentro dun muiño de regato. Hai varios tipos de muiños, pero digamos que o máis común en Galicia sería este tipo de muiño, que se basa en traer a auga a través de unha caldeira ou de unha levada desde un regato ou río próximo hasta o propio inmoble, non? Hai outros muiños de mare, hai incluso muiños en ríos moi grandes con rodicios verticales, pero estes teñen a característica principal que soen ter o rodicio horizontal, todos eles, non? Logo, claro, en función de cada lugar, de cada zona, digamos que varía a forma e a composición do propio muiño, non? Unha das variantes máis importantes sería a que conforma a forma de levar a arquitectura da auga, digamos, a forma de levar a auga hasta os mecanismos do propio muiño, do interior do muiño. Neste caso, trátase dun muiño con canle e cubo inclinado. A través desta canle, como se leva a auga ao cubo, neste caso inclinado, que era o elemento que almacenaba a auga para que pudera entrar ao muiño con maior presión e así facer mover o mecanismo de rotación, incidindo nas penlas do rodicio. Ben, vemos aquele elemento metálico na entrada ao cubo, que se chama gradicela,
e o que serve fundamentalmente para evitar que entren pois paus, maleza, en definitiva elementos ao cubo. E despois esta peza de madeira sérvenos para impedir a entrada a auga ao cubo se aquele está cheo ou se non queremos nese momento moer. E tamén temos aquí unha bifurcación debido a que debaixo deste muiño existe outro e, por tanto, esa bifurcación o que fai é levar a auga a canle que posibilita a entrada de auga ao muiño de nivel inferior. Trátase dunha construción adxetiva, como tantas outras, igual que é unha construción adxetiva ao forno, as palleiras, etc. E, como tal, teñen moitos elementos en común, como son os muros de pedra, a cuberta, que podría ser, antigamente casi todas eran de lousas grandes de pedra, e logo a separación entre a planta inferior e a planta superior, vale? Que por o xeral eran de madeira ou pedra, os materiales sempre da propia zona. O piso era a pedra, coas xuntas moi ben tomadiñas, estaba moi ben recintado, e eso barríase todo antes para logo volver a barrer e aproveitar toda a fariña. En canto ás plantas que conforman o muiño, polo xeral, veñen sendo dúas, o tremiñado, que é a planta na que estamos, chamase a planta do tremiñado porque é onde se encontra o tremiñado propiamente dito, non? Que é onde se fai o proceso de obtención da fariña, vale? E a parte do inferno, que sería onde se encontra a maior parte do mecanismo de rotación, onde entra a auga para darlle funcionamento ao sistema aos mecanismos do muiño. O que diferencia o muiño das demais construccións adxetivas que temos no rural galego sería os mecanismos que ten de funcionamento. Todo empeza no inferno, non? Co mecanismo de rotación que se compón de varias pezas. Unha delas, unha das máis importantes, é o rodicio, que lle dá nome ao muiño, un muiño de regato de rodicio horizontal, que é unha das tipoloxías máis estendidas e que mellor se conservan hoxe en día. Ese rodicio está fixado a un eixo vertical de madeira na súa base, que remata nunha peza metálica, de ferro, que se chama veo e sube a esta planta, ao tremiñado, rematando nunha peza chamada segorella. Ben, esa segorella, digamos que é a que se incrusta nas pezas que vemos aquí, na peza superior, que se chama moa, é a que a fai xirar cando a auga que entra no inferno a través de un conducto que ven desde o cubo ou desde a canle directamente, a auga entra a través dese conducto, fai xirar o rodicio e todo o mecanismo fai que xire a peza superior, que se chama moa. Esta peza superior xira sobre esta peza de maior espesor que vemos, que se chama pé, e nese interior é onde se produce a trituración do gran. Ben, estas dúas pezas, lógicamente, xa forman parte do mecanismo de trituración, só que están totalmente enlazadas co mecanismo de rotación. Ben, volvendo ao mecanismo de rotación, o eixo vertical, onde está fixado o rodicio horizontal, apóiase mediante unha peza a que chamamos agulla, sobre unha peza horizontal de madeira chamada mesa. Este era o grillo que lle chamaban o arrá, que era onde traballa, por así decirlo, o punto de apoio, é onde apoio o eixo do muiño. Isto aquí traballaba con outra pedra, con outro canto rodado aquí, que é onde facía o asiento,
Hoxe xa levan rodamientos, xa son metálicos. Estes son os rilos onde traballaba. Esta é a posición son de ferro. Posiblemente hai zonas de muiños que si o teñen de pedra, pero aquí sempre foron de ferro. Aquí de pedra sempre foron de ferro. Según referencias que teño, iban buscalas ao río Miño, á zona de Salvaterra. Iban no tren, con sacos, traían cantidad, porque había moitos, en algúns casos, que corría. Ao facer o primeiro facíanlle un punto, empezaba a traballar, pero tiña un liso a pedra e marchaba, e logo había que cambialos. No caso deste, por exemplo, vese que traballou sempre moi ben, aínda que hubo aquí un pequeniño desplazamiento ao principio, traballou, porque isto debe traballar moitos anos, Eso posibilita que desde esta planta, desde o tremiñado, a través do aliviadoiro, que é unha peza de ferro, incluso a veces de madeira, gracias ao volante poidamos alterar a posición desa peza chamada mesa e subir ou baixar o rodicio, co cal movemos todo o sistema de rotación, o mecanismo de rotación, é dicir, movemos o rodicio, movemos o eixo e a súa vez movemos a peza chamada moa. E logo despois está o erguedoiro, que antes chamaban a cruz, porque era a cruz. Era unha cruz de madeira que o que facías é meterlle cuñas e facías o levantamento da mo a base de cuñas, o que era a cruz mismo, íbase calzando e subindo para que ao subir e baixar a mo. Conseguimos unha separación maior ou menor entre a pedra e o pé. Iso posibilita que podemos facer fariña de maior ou menor grosor. Me interesaba o erguedoiro usalo según querías a fariña, se era picón, pois xa picabas e era máis alto, se era fariña para moer, máis baixo, e regulabas así para que o muiño non traballara pedra con pedra, normalmente vai regulando o grau. O mecanismo de trituración vémolo aquí abaixo e tamén temos aquí as pezas complementarias donde se botaría o gran. Bueno, este é a quenlla, onde se botaba o grau, logo caía no ollo, este ollo, a mo e o pé. Ese gran caería á peza inferior chamada quenlla, que está suxeita tanto na parte posterior como na parte frontal a moxega, coa peculiaridade que na parte frontal podemos regular a posición da quenlla para que o gran caia de forma máis rápida ou máis lenta. Isto era para regular o paso do millo, ou do trigo, do que fora, regulabas aí a caída do grau, según era o grau, xa digo, máis fino, máis grosso, o trigo, o millo ou centeo, tiña unha regulación. Esa peza que temos de lado chamase tarabelo, que a parte de estar fixada a quenlla apoia na moa. Cando xira a moa, o único que fai é mover o tarabelo para que vaya dando unha pequena vibración a quenlla para que caia o grau no ollo. Dende aí é onde se distribuye a zona, o espacio que queda entre a moa e o pé e se produce a trituración. Entonces aí, pois hai que andar con moito cuidado, porque eso se andas alrededor a xuntar a fariña, podes dar un golpe, entendes? Porque eso anda moi apurado. E hai práctica que andas alrededor, mas barres igual, se non paras o muiño, depois barres. Unha vez que a fariña sae, despois do proceso de trituración, cae ao tremiñado e antigamente se recollía. E, en fin, despois terminabas, barrías a fariña, enchías o saco. Posteriormente xa se foron colocando uns elementos de madeira perimetrais e unhas caixas para que a recollida da fariña fose máis fácil e máis limpia. En outros sitios levaban unhas mamparas de madeira alrededor do que é o pé, pero aquí entre nós, os muiños que conozco non tiñan solamente unha parede normalmente de pedra ou de ladrillo que separaba para que a fariña non salira para fora. Outro elemento era o posto da chave. Normalmente a chave quedaba sempre nun burato, uns deixaban os outros, cada un dicía, mira, queda ali debaixo unha tella, outro deixaba, o sea, que ibas deixando así nos postos a chave. A chave normalmente non se levaba para casa, se quedaba duns para outros nos postos.
iso ia ser un buratiño que se tapaba con unha pedra onde se escondía a chave para que o próximo herdeiro que viñese a moer puidera atopar a chave sin ter que ir á casa do anterior. Eu sempre digo que hai 4 clases de moiños, ou había na sociedade, que eran, empezábase por aqueles, como na India, da casta máis baixa, que non tiñan moiño nin horas de moiño, porque non tiñan terras, a veces tiñan terras arrendadas, e había que cederlle unhas horas àqueles que tiñan moiño. Os que tiñamos moiño de comuneiros, de unha especie de sociedade que se formaba. Bueno, pois aquí concretamente no muiño no que nos encontramos aquí á miña espalda, o muiño do Outeiro. Este é un muiño dos heredeiros, do cual había do Casal, do Campo da Porta, da Armada, de Birrete incluso, e aquí viña a xente, tiña por horas ou por días a moer a súa maquía, non? Logo, aqueles un pouco máis ricos, que xa facían un muiño non só para moer eles, sino para facer negocio, para moer a moenda de todos os que non tiñan horas ou non tiñan muiño, para cobrar. O muiño de arriba era un muiño onde se traballaba por maquía. Aquí viña a xente de Lourizán, da Carballeira, do Casal, do Campo da Porta, con sacos do millo, e se os deixaba aquí para moer. O sea, que aquí o muiño empezaba a moer e botaba as 24 horas do día prácticamente mundo. Había incluso aqueles muiños trampa, eles os muiños tiñan normalmente os muiños corrientes tiñan o tremiñado completamente baleiro, aberto, se podía pisar neles, non tiñan un caixón arredor onde se centraba a fariña, e normalmente pois tiñan uns pequenos rincóns ensallados arredor do caixón por dentro, onde quedaba sempre unha pequena parte de fariña, a parte da que che cobraban pola maquía, naturalmente. Hai nos de propietarios que o de arriba, daqui de 2 propietarios ou 3 me parece, e ese dun solo. Estaba unha señora aí que dormía incluso, porque aí tiña vivienda, e dormía aí. Ela estaba de noite e de día aí moendo. Xente que non tiña muiño, propiedade aquí, e entonces iba aí a moer. Moi aí ten 2 muiños, un grande e outro pequeno, que moía millo, e no outro moía centeno ou trigo que lle puxeran. Pero estaba aí continuo, claro, había días que a casa tiña que ir, eso, pero estaba aí. Acordo eu, a señora acordo eu, eso sí, acordo eu. No ano 36 ou 39, nos tempos da guerra, pois era unha axuda para a familia. Posiblemente os meus recuerdos xa son de que cobrabas a maquía en patacos ou incluso en peseta. Pero é probable que no tempo da guerra pois a xente que non tiña diñeiro se lle cobrara na maquía, quere dicir que según a cantidad que tiña de millo ou se lle muía, se lle descontaba ao mellor 1 kilo ou 2 de fariña, era o máis tradicional, non? Bueno, os de maquía eu xa non recordo, había os de maquía, teño ido a falar a meus avós deles e tal. Aquí normalmente eran de heredeiros, e uns tiñan máis horas, outros menos, e traballaban 24 horas, normalmente eran en tandas de 14, 15 días, unha tandada de noite, outra de día. E despois estaban xa, bueno, os ricos, non? Os dos pazos, que xa tiñan o seu muiño dentro para eles solos, para toda a súa horta, e que incluso a veces lle pasaba o río por dentro, e iso é a clase superior dos muiños. Pequena viña con meus pais ao muiño. Cando tocaba de día, viñas de día, cando era de noite, de noite. Había veces que a tardiña viñamos a botar a moer, íbamos a casa, cenábamos, e pois viña meu pai, era o que viña de noite, esperaba que acabara de moer para levar a fariña para casa. Bueno, pois íbamos ao mellor á noite, despois de cenar, no inverno, ás 10 ou ás 11 da noite, se cadra faltaba un pouco por acabar, eu deitábame en riba dunha tabla, que había así este alto, e miña nai atendía ao muiño, e cando acababa de moer, enchía a fariña, dixeme, a ver, levántate que o muiño acabou.
vamos para a casa. Bueno, ela traía o saco e eu viña con ela. Ás 11, ás 12 da noite, con chuva, con frío, con xeada, como vera. E xa digo, a veces no medio deso, cando había sequía no inverno, pois chegar tamén a topar o muiño sin agua parado ou a parar, e agua nas beiras tamén. Cantas veces nos tocou. Si, eu viña con mamá ao muiño, co saco na cabeza, traíamos o farol, e de noite e de día, cando nos tocaba. Si tiñas o farol preparado, que tiña unha vela, si non tiñas vela, tiñas que levar un candil de gas, si non tiñas gas, tiñas que levar, con aceite, daquela chamaban unha torcida, un trapiño enroscado, o sea, un trapo, cortábaslle así unha tirita, entonces enroscábalo, sobre todo mellor se fora de franela, así, de camisetas de home. Entonces enroscábalo, mollábalo en aceite, nunha cuncha vieira, e poñíalo dentro do farol, e era, o sea, alumbraba exactamente igual. Entonces iba mollado no aceite porque así duraba unha eternidade. O clásico do muiño era o farol con unha antorcha de aceite, nós sempre era así, un farol de cristal que agora hai algúns por aí, pero se ven pouco. Había un par de faroles que lle botaba o aceite, poñerlle unha antorcha, eso era a luz que había aquí. Non recordo o farol xa coa torcedura e de aceite. Eu o candil recordo na casa, posto na casa, pero de carburo, pero de ir ao muiño con el xa non, recordo o farol sí, recordo faroles. Creo que era cada 4 días, 4 ou 5 días era, por aí. Nós tiñamos 4 horas no muiño. E había veces que tocaba de noite, había que ir. Porque eran turnos, non é? Uns tocaba de día, outros de noite. E despois, na próxima función, tocaba os que estábamos de día, tocábamos de noite e os outros de día. Pois mira, eu creo que tiñan de 15 en 15 días no muiño de arriba, no primeiro. E despois no muiño de abaixo, non sei se era de 8 en 8 días, pero simplemente unhas horas, o sea, como se iba por horas no de arriba, era sempre pola mañán. No de abaixo turnaba, era de día ou de noite cando cadraba. Nós tiñamos, nese de arriba tiñamos 24 horas seguidas. E igual nos tocaba moer de noite. E se se moía de noite, pois botábamos o muiño a moer e temos ido ao baile. E vir do baile e vir ao muiño do outeiro. Cada 15 días moíamos nós nese muiño, 6 horas. Pero a hora xusta había que deixar o muiño para que viña, Tocaba xa ás 11 da noite, bueno, pois ás 11 da noite estabas ali. Botabas o saco ao lombo e tira. Que non estaba o paisano, a mellor se marchara, tiñas a chave ali, collías a túa chave, abrías, que máis ou menos xa tiña farol, outros iban con velas. Porque o muiño non tiña luz. Entón, puña a moer, controlábalo, e sabías que despois, ás 4 horas que tiñas que ir a vaciálo. Viñaste para a casa, dormías un pouco e saltabas ao loro, e volvías alá de fora. Unha ocasión hubo que salir, tocou de día, porque son horas que tocan a mellor en 15 días, tocan uns 15 días de día, outros de noite. Tocou de día e fomos á casa, deixámoslo o muiño a moer, e fomos á casa para facer outras gestións no campo. Cando viñamos para ver se estaba xa casi terminado, porque calculábamos un tempo para que no muiño non estuvera traballando en van, non? Sin millo. Calculamos o tempo, cando viñamos o muiño estaba atragantado. Baixoulle tanto millo que o millo fixo parar. E ás veces estaba xa acababa de moer e andaba o tarabelo, bueno, pero a mellor viña algún veciño con nós, algún chaval que viñábamos xuntos do baile, e viñábamos a guinchamos a foriña para a casa co saco na cabeza. Esa era a nosa mocidade, veña. E logo, pois, había quen tiña 8 horas, había quen tiña 36 e había quen tiña 4. Eso dependía, porque moitas familias, ao mellor que tuveron por moitas horas, pero foron repartíndolle
en herdanza aos fillos e foron quedando a menos horas. Pois eu creo que dependía do aporte que fixeras cando o muiño se construía, non? Da cantidad de traballo ou de diñeiro que ti poñías dependendo das fincas que ti considerabas que tiñas o maíz que tiñas que moer, entón calculabas unhas horas e aí viña dado xa un documento onde se firmaba coas horas cada semana ou cada 15 días según fosen os usuarios e ali nós como éramos 4 solamente pois tiñamos semanalmente unhas horas, eran 6 ou 8 horas. Iso viña dado, eu me imagino ben dado porque hai documentos do ano 1600 e algo que xa estaban dadas. Eu penso que era polo número de animales que tiñas ou polo número de familias. Eso deuse sacando na construcción, fixeron o reparto e o tiñan aí asignado, porque en algúns casos hasta se venderon algunhas horas uns veciños aos outros con documentos. O de terra sería, porque vese que hai familias que teñen moitas horas e que efectivamente teñen moitas cuncas ou daquela ferrao de terra, non? Eso nada, eso estaban organizados, eso era así de sempre xa. Cada un xa sabía o que tiña que fazer e punto. E aí deixabas a chave a chave da porta, deixabase no posto e nadie lle tocaba. Non se... Aí eso era correlativo, non? Nadie se metía con nada. As horas eran cada 15 días. Cada 15 días tocaba ya un ou outro. Nas nosas 4 horas, como nós os outros, a chave traíamosla para casa. Entendes? Botábamos o muiño a moer. Si ao mellor chegábamos ali estaba terminando o paisano, o anterior, oye, non ibas a fazer descargar o muiño, ao mellor, controlaba mal ou levaba máis grande debido, tardaba un pouquinho máis, a mellor tiña 4 horas, tardaba 4 horas e cuarto, entendes? Entón, esperabas a que te terminara, entón se collías a chave, botabas o teu amor, controlabas o muiño máis ou menos, e viñaste para a casa, traía a chave para a casa e punto. Estaba moendo, eu xa estaba apurando porque viña tarde, e xa iba tarde, e chegame unha señora, e dime que era a hora dela. Oye, bueno, déxame terminar. Ai, non, que depois é menos. Oye, bueno, pois xa descargo agora mesmo. Había que descargalo, pero non. Dice, non, pois moi. Eu empecé a dar máis marcha, porque canto máis lle deras, máis levantaras o que a roda, uia máis mal, pero acababa antes tamén. Miña nai, María Mediana, para que se entenda mellor, isto tiña 70 horas de muiño en 2 tandas. Unha, en 17 días tiña muiño 2 veces, o cual unhas horas tiñas alquiladas. E outras, pois moi a ela. Había que, claro, sementar o millo, sachalo á man e labrar tamén os animales porque non había máquinas como agora. E despois collíase, secábase, debullábase, levabas a moer en sacos na cabeza e comían os animales a fariña, a máis cocías a fornada do pan para comer, que era o que había. Pero normalmente era a quincena, mitad do mes, porque normalmente tamén se solía moer, cocer na casa, normalmente solíase cocer cada 15 días. Normalmente cocíase cada 15 días, calculabas o pan pos 15 días, e se non che chegaba, pedías ao veciño que che deixara un cacho de pan que o sábado que ven xa cocías ti, ou pa semana que ven. E normalmente esperabas a cocer despois de ter un muiño, para levar a fariña fresca totalmente. Viñas a moer para os animales, pero o máis importante daquela era para facer o pan, porque non comprabas pan. Aquí o pan que comíamos, na miña casa, na maioría, era o pan de millo. E o mío serían 15 días, porque eu recordo mellor que xa o pan xa estaba moi receso, xa empezaba a coller barolo, que lle sacabas o barolo e comías o demais. E dicía, ui, hai que ir ao muiño, a ver se xa é día de ir ao muiño para facer pan. Entonces, eu penso que cada 15 días debía de ser. E non perdías unha vez, porque, vamos, a parte de pos animales, o máis importante era para cocer o pan, que tiñas que facer o pan para comer, non había outro pan. Cada 9 días, muías, xa se acababa o pan tamén.
Quentabas o forno e facías 6 ou 7 pans de maíz así grandes, porque ibas botando a poucos, e facías un pan grande. E eu acórdame que ao final do meu pai ten partido así no forno aqueles pans para depois levantar no outro día, levantabas e puñas así de canto por alrededor do forno. E ao mellor 5 ou 6 palmos, e duraban 9 días. Aos 9 días había que volver a coser, facer a empanada, facer a empanadiña. Normalmente se facía cada semana porque se moía o millo para cocer cada semana, se amasaba e se facía o pan cada semana. Generalmente millo, o que se moía un poquinho de centeo para iso, para tercear, para o pan e para a empanada que sempre se botaba, chamáballe tercear, eu calculo que era un tercio que lle botaban, un máis outro menos, pero que era, normalmente era millo, Unha vez que o moinho se poñía en marcha, empezaba a salir a fariña, unha vez que o regulabas, salía, o sea, en 3 partes totalmente diferenciadas. Salía o óleo, que era a fariña máis miúda, que era como o que é a maicena, ou podíase aparentar ao yeso, hasta, moi finiña. Fariña do óleo é a que quedaba pegada á pedra da mo, ao momento a que quedaba pegada na pedra, esa era a que se utilizaba para facer as papas, realmente. Arredor do que é do pé, aí sale a fariña máis muda, que se chama o óleo da fariña, que se aproveitaba antiguamente para papas, para o caldo. Logo salía o que era a fariña e logo salía o relón, que era o cascallo que salía máis ao exterior. Co óleo, normalmente, pois é co que se facían as papas, cos que nos criábamos, comíamolas todas na casa, pero normalmente o millorciño de todo collíalo para criar os rapaces, e criaban os rapaces coas papas que era a maicena que había, que en realidad a maicena non deixa de ser fariña de millo, pero xe que xa ben tratadas e tal, pero daquelas se collían os muiños e se escollía, se estendía nuns panos blancos, nun sitiño seco e fresco para conservala mentre non moías depois hasta outra tandada que se tocaba ao moiño. Entonces aquel, por exemplo, collíalo para as papas, para facer papas, ou para os nenos, para facer papas de fariña tostada, tostabaslle na sartén, como lle tostaba eu a miña filla pequena. Cando eu nacín, daquela nacín no Sanatorio Santa María, no ano 55, e o médico que atendía a miña nai, pois mandoulle levar a fariña da casa para facer máis papas para dar marido durante casi un mes que creo que estuve ela ingresada ali, o sea que imagínate, non? O relón, a fariña mesma se peneirábase, o mismo óleo, se o collías con moito cuidado, se non podía cair algún grau fora ou algo, sempre lle pasabas unha pequeniña peneira, pero o relón era para os animales, o sea, todo o que sobraba, porque non toda a fariña que moías era para cocer, o sea, que moías para animales e moías para todo, sempre collías un pouquiño da millor, máis ou menos o que che pudera facer falta para o pan, e máis o seu que era óleo das papas, o resto iba todo para os animales. E alrededor, pois era máis gorda, non é? Para coser, para os animales, antes pouco se daba os animales porque facía falta para coser. Ancorados nas beiras dos ríos e dos regatos, os muiños marcaban o transcorrer das estacións coa cadencia do seu rodicio. As chuvias e a auga que levase o río determinaban o tempo de funcionamento dos muiños, os meses de moenda e os meses de rega. Antiguamente moía o muiño hasta, pois, por exemplo, hasta San Juan ou San Benito, Despois, ao vir a rega do millo, xa paraba o muiño, porque había que traer a agua para as fincas, para regar. E pois había que ir á molinera, claro, porque xa non se moía. Non daba, o río non daba para todo. Se había auga, moíase todo ano, as empozadas, ainda que fora, ibas empozando e ibas moendo, porque dependía a necesidade que era a medida que había, senón, se os muiños, por exemplo, en pleno inverno, que lle chamamos que piaban, que a agua subía ao reducio, non giraban, íbamos á molinera, que aquí había unha molinera que tiñamos aí na carretera de Vigo, e desde o Marco todo viñamos á molinera, e pois no Branca non había pouca auga, ibas á molinera, pero se se podía aproveitar a auga, aproveitabas a auga sempre. Cando aquí a agua faltaba, que o río xa non, os muiños xa non moían, porque por falta de agua, logo íbamos á carretera de Vigo, que había unha molinera,
e levábamos nós os sacos de millo nuns carros, que chamaban carros, que eu ainda lle fixo agora un poneto, e levábamos o millo á molinera e ali xa había que pagar a maquía. Aquí moíase de verán, de inverno. De verán non, de verán íbamos á carretera de Vigo a moer, porque aquí non había agua, entón se podía moer. E como había que moer porque había que facer o pan, pois á carretera de Vigo. Mentres que tiña agua, mentres que o río lle mandaba agua, moíamos, despois, xa non se fastidiou, había que ir ao que tiña o Lucas abaixo, que era de eléctrico. Entonces, no verano, cando non había que ir ali a pagar, non había máis remedio. Pero chegou un momento que xa non era cuestión de auga, era cuestión de que era máis rápido e mellor, e a hora que quixeras ibas ali, moías e viñas. Entón non había que esperar a semana ou os 15 días, ou moita xente que non tiña incluso un moinho, non? E entonces utilizábase nese sentido. Non era igual ir ao moinho de agua, que che aumentaba o saco, a non bastante máis da cantidad de millo que levabas, a ir ao millo a ir á molinera de corriente, porque aí, como eles estaban arriba, ala, acabou. Entonces, cerraban o saco, pero sempre deixaban un margen para eles. Unha forma de xogar era, facíamos uns carros que consistían cunha roda e unha vara moi dereitiña, que era de salgueiro, daquela non había o colito, entonces levaba diante un manillar, o sea, era un manillar, e levaba unha especie de portapaquetes, que normalmente viña sendo un triángulo, e tiñamos lle frena e todo, para a roda, e nese portapaquetes aí onde levábamos o saco de millo. Eu teño agora un pequeniño feito na casa, e era unha especie de... se corría moito, porque como ibas apoiado sobre esa barra, nunca te caías, o sea, era unha especie de complemento para a hora de correr e levar un certo peso que non levabas ti, senón que iba encima dunha roda. Na agua tiña un problema, que a agua chegou a ver aquí, moi cerca, aquí neste de aquí de abaixo, concretamente que hubo un pleito en que se a agua que había no verano era para o millo, para regar o millo ou para moer. Chamamos un muño de Cabanas, o que foi pleiteado por culpa dos dereitos da agua cos propietarios das veigas, cos cuales tamén tiñan un muño. Bueno, foron uns contra os outros, votaron a bo 10 anos, e por último ganaron os dos muiños. Parece que ser que o alto tribunal decidiuse porque había que moer, porque para moer hai que comer, entón ganou o muiño, tuveron muitísimos pleitos moi grandes e tal. Entón a última hora regar era o importante, non? Para regar nos muiños altos onde os ríos eran pequenos, como eran en Birrete, por exemplo, xa había que empozar a agua, porque a agua manantial do río non daba unha regadoira, era unha pequena cantidad, entón había que empozala e logo levala hasta a finca, que andaba kilómetros polos camiños, e regar, e despois era o muiño. E efectivamente, se non había agua, ibas ao eléctrico, pero despois, últimamente, ibas ao eléctrico para todo prácticamente, non? Antiguamente, o camiño que había por aquí, por encima da Areal, eso, o final meu sogro, déranos unha finca a Lampiai para ir para traballar. Pasando os muiños, os pasales, os famosos, había que pasar os famosos pasales eses. E había un camiño por aí pésimo. Claro, despois de coller o maíz, botábaselle erva, o que se chamaba erva de bijo. E pois no inverno había que ir a botarlle agua, non é? Tiñamos un pozo de propiedade arriba, que aí non era do río, era dun pozo de propiedade que había arriba. E tiñamos penachos tamén, ali fincas. E os cabornazos sempre iban tarde a botar a agua para que lle dormira na veiga. Entón, despois de collela nós, como... un día, fun eu ás 11 da noite... Estábamos solteiros. Sí, no, deso nada, estábamos casados, espera. Douseme por ir eran ás 11 da noite, así, non eran. Douseme por ir a botar a agua. Cando iba polo camiño fondo, eso, a pasar os pasales xa, ali as rodeiras do carro, na pedra,
facían un sitio xa, un socavón indios, de sempre pasar o carro polo mesmo sitio. E iba para arriba, había folla de carballo polo camiño. E sentí un ruido, sentí uns pasos. Entón xa desconfiei de que eran os penachos. Un deles, claro. E para máis andaban con botas sempre de pau, as famosas botas de pau. E eu, como era nun camiño fondo, non tiña para onde escapar. Porque ao mirarme sabía que ia botar a auga e ia me fastidiar. E me ocurriu-me deitarme no camiño por onde pasa pola rodeira do carro. Tirei-me a terra. Pero eu viñas acercando e eu pensei, este home ven co lejón ao lombo e mírame aí tumbado e pensa que aquel que matame un lejonzazo que me rode. Escaralle-me vivo. No momento de que ele estaba chegando xunto de min, eu levanteime con medo que me dera co lejón. Madriña, quen mira aquel home de irmigo. Levanteime tan rápido que o home asustouse. Eu creo que non pousaba as botas no suelo, macho. Corría que se escarallaba e eu dicía, espera un momento, espera nin Dios. Cruzou os pasales, eu creo que nos cruzou pola agua. Eu fui a botar a agua, depois cheguei á casa do meu sogro. E cheguei rindo ainda. E de que te ris? E contei-lhe detalle, moito riron, Dios mío. Nunca máis o vin. Sempre dormía a agua na miña veja. Nunca máis o vin a botar a agua. Levou un coso paisano. E hostia. E así. Detalles que pasaban. Muño de Maquía, pois botaba as 24 horas prácticamente o mundo. Entonces aquí veredes que hai aquí unha mó que eu máis ou menos sobre o ano 74, 75 estaba tan delgadiña, aínda quedaba un resto ahora por aquí, que se cambiou a mó que había, o sea que era casi como un papel de fumar. Ao momento de moer collía un pouco gran e xa salía do sitio, o sea que o traballo que tiña era constante, de estar moendo constante. Mentre había agua, e sendo de Maquía como foi hasta o ano 75, 76 aproximadamente, que pois estou moi seguido. Estropease se traballan van, que non teña millo. Depois do resto, claro, vaise gastando, a mó vaise gastando, que pois hai que picala. Iso hai que picalo, como se ve, teñen unhas grietas que é onde sale a fariña polos lados. E hai que picalo para facerlle dente que moia. Porque depende tamén o tipo de pedra, tiña un tipo de picado, porque había pedra de grau máis grueso, máis fino, de aí ven que estaban os picados, según dicen os vellos que falas con eles, había o picado para o millo que era moito máis grueso que o picado para o centeo, que debía ser moito máis. E as pedras tamén variaba, o grau da pedra variaba de ser para o centeo ou para o trigo, aquí xa digo centeo, falamos sempre porque trigo apenas había, e para o millo era distinto. Entonces, según fora o gran, pois había que picar a pedra. Entonces isto, pois neses tempos en principio facían tíos meus, segundos tíos, que eran os hermanos de miña abuela, pero logo despois xa meu pai pois era o que se encargou de, cando se casou meu pai a casa, pois era o que se facía cargo de picalo, non? E a parte de vir a moer, cando tocaba a tanda, pois eu viña con meu abuelo, Alfonso Pereira, o da Casiña, que era o que arreglaba os moinhos cando se estropeaban. Aquí había uns canteiros que se recorría a eles cando pois, saltaba unha roda ou calquera avería que tiña, pois eles eran os que se encargaban de reparalos. E, por tanto, teño vido moitas veces con ele, lle axudaba, pois ao mellor pois, a darlle unha peza de ferramenta, calquer cousa. O picalo tampouco é moi fácil, o sea que tiña que ser unha persona que supera un poquinho do tema, porque senón estillas, eso se pica a 2 centímetros aproximadamente do orillo da pedra hacia o exterior, entonces se o picabas moito a orilla ou picabas moi forte, igual estillaba a pedra e rompía a mão. A ver, eu recordo o señor Eduardo, un señor que lle faltaba un brazo, era quen viña a picar un muiño, que falaban meus pais, hai que ir a falar con el para que pique un muiño. Un señor maior de da Jancheira, que era o que arreglaba, hasta que foi maior, viña a picar, lle faltaba, eu creo, un man, ou eu creo que era un brazo, me parece que lle faltaba o señor, era o que viña a arreglar. E despois, desde que faltou el, o que veu xenro, o señor Julio Capelo,
era o que viña a picar o muiño, que debían vir a picar a pedra, así que non lembro. A parte do picado das pedras, da moa e todo eso, pois tamén estaba o mantenimiento dos reducios que leva abaixo, de que rompía a piadoira coa presión da agua, o sea, sempre tiña un mantenimiento, especialmente nos invernos, no cubo que lle entraban pedras coa riada e tiñas que vaciar o cubo e entrar adentro, que bastante ten 5 ou 6 metros de canal por fondo metido aí dentro a limpiarlo, non? Por conta que lle tiña, todo o mundo cuidaba moito o muiño como se fora del, porque era, se queres, era unha ferramenta que tiñan eles para subsistir, pero se limpiaban moito as presas, limpiábase tiñase moito cuidado de meter terróns nas presas e nos caneiros para que non se perdera a auga. Ibas a veces a roubar as aguas aos pozos, que ao mellor cando había pouca agua, os pozos de riego, ibas de noite e soltabas algúns pozos para poder moer un pouco, igual que o facían os do... Porque, por exemplo, a agua do muiño non que sigue, pero os que iban para Beijas perdías a auga, que, bueno, perdíase, aproveitaban, e logo ibas a soltar uns cuantos pozos para poder moer, ao mellor quedabache o muiño, faltabache por acabar de moer, e ibas a soltar uns par de pozos para facer unha empozada que lle chamaban para poder acabar de moer. Os muiños en Galicia son algo máis que un mero elemento etnográfico vinculado ao traballo do campo ou estas tecnoloxías hidráulicas de época preindustrial, non? Os muiños, o igual que acontece coa taberna ou co adro da igrexa, son lugares de reunión, lugares de agregación, lugares tamén de vida social, onde se daba conta do que acontecía na parroquia, onde se intercambiaban opinións, onde se falaba, onde se xuntaba a xente, sobre todo cando había os intercambios das distintas quendas das horas de moenda. As noites, como pasalas aquí no muiño, nos os rapaces non moito, pero si a xente maior as pasaba aquí con faroles, era o que había, era unha zona bastante, no inverno especialmente, porque esa temporada esta do muiño, pois empeza o mes máis ou menos de setiembre, cando empeza a chover un pouco, que hai agua suficiente no río, e dura hasta o mes de maio, abril-maio, se a agua chega, non? Ese é o tempo que... Pero realmente era moi bonito porque onde te encontraba un montón de xente de varios lugares, onde pasabas, aparte de fazer o traballo, se charlaba, se comentaban problemas que había nos lugares, e incluso era unha forma de reunirse. Eu creo que, como casi unha taberna hoxe, pois o muiño era o centro de reunión de moitísima xente. Ai, bueno, a mellor estábamos a moer e xa chegaban os outros, os que lle tocaban depois de moer. Ou a mellor, mira, se te sobra un pouco tempo do muiño ou así, moio un pouco eu, bueno, por ben. E despois charlábamos, como cando era do aguardenteiro, igual. Non sabes cando era do aguardenteiro que se xuntaba moita xente onde vamos tomar unha copa, todos eses, ataban as pernas uns aos outros, e non muiño era unha cousa para si. Se había outra persona que chegaba antes e tal, pois normalmente contabas a vida de todo o mundo e enterabaste, bueno, era un local social, naquele momento era un local social, e logo a veces, vamos tal e que de estar fulano muiño que se toca a el, a xente controlaba moitas tandas, e ao mellor se ti viñancho a pedir o veciño, oye, mira, vamos moer toda a tanda, se non tiña un pouquiño para moer, e moía, porque había xente que non tiña muiña, había veciños que non tiñan muiña, non tiñan todos. Chegábamos aquí, ao mellor, estaba xa dúas anteriores persoas, non? Estábamos aquí ao mellor hasta que terminábamos nós e viña outra, ou ao mellor ainda seguías un pouco máis, dependía a veces da prisa que tuveras ou do tempo ou de moitas cousas, pero si se pasaba, a mí me gustaba moito vir ao muiño, porque se pasaba ben, vamos. Non é o mesmo cando vai unha nena cunha nai maior, cando se xunta xente maior, a como cando se xunta xente xoven, porque o muiño ten que coincidir, claro, con xente xoven e xente maior, porque un pai ten fillos e dille ao fillo, pois vai, porque eu no muiño de arriba e veu sola moitas veces, con 11, 12 niños, ou 10, ou... Pois como anécdotas no muiño hai moitas, non? A parte de pasar aquí días que, especialmente cando había tormenta no inverno, eu era moi medoso, e a verdad que non, cando escurecía. E logo depois tamén algunha trastada que facías, non? Bueno, había cando viña algunha rapaza que viña a buscar o mellor o saco de fariña que ao muiño te mandaban a darlle os sacos de fariña e ti querías fazer trastadas
e ao mellor levabas unha bofetada, despois deixábanla encerrada no muiño, e ao chegar á casa se descubrían as cousas e despois levabas ao mellor uns cintazos ou algunha bofetada do pai ou da nai, pero ten habido boas anécdotas, non? Supoño que sería tamén lugar non de citas precisamente porque a rapaza normalmente pois non levaba o mozo para o muiño, pero si de algún pillabán de algún mozo que rondaba o muiño sabendo que aquela muller viúda, solteira ou casada iba a ir ao muiño e iba a estar unha tardiña ou un anoitecer ou algo así, entón a mellor pois podería haber historias desas, con toda a seguridade, con toda a seguridade. Eu xa non acordo moito, pero había xente que iba a muiños e ao mellor tañen nacido meniños feitos no muiño, Dicíase que salieron moitos fillos bravos nos muiños, pero bueno, tampouco, non sei, tal vez ao mellor anterior, na miña época xa pouco deso, pouco deso. A parte de aquí está moi cerca de cidades, seguramente en outras zonas máis do interior podría haber moito máis deso. Eu creo que é probable que ao mellor algunha xente que se enrollaría, que habría estas cousas que os leñan facer, os clásicos pícaros que viñan e que sabían que ao mellor a muller viñan aos muiños, xuntaban aí e viñan de noite ou trataban de quedar con elas ou de meterse con elas, e é posible, ou quizá que ao mellor haya salido algún matrimonio de aí, algunha xuntanza, algún noviazgo tamén, esas cousas si existían, de logo esa tradición o muiño tiña naqueles tempos. De feito, había moitas mulleres que non deixaban vir os homes ao muiño, porque tiñan medo a que se encontraran con outras mulleres no muiño, e dicen que había moita relación entre... Claro, había moito tempo libre, como se dicía, non? Van para o muiño e teñen moito tempo libre, no muiño os homes non poden ir coas mulleres. Ao mellor cantos meniños foron feitos no muiño, como a candí no muiño non a silveira. Aquí ao lado do muiño onde está o puente este, que logo veredes aí, se poñía o bacalao de mollo. E é máis, se deixaba aí 3 ou 4 días a desalar, colgado aí no puente, coa agua do río, e non pasaba nada. Nin a agua tiña problemas, nin nadie levaba nada, absolutamente nada. Naqueles momentos, nos anos 70, prácticamente ainda non había cuartos de baño na casa. E no verán, cando mallábamos o centeo, cando andabas coas ervas da semente, pois o que facíamos era vir, aí había unha poza entre este muiño e o muiño do outeiro de arriba, aí mesmo pasando o puente por baixo, que agora xa está un pouco, donde viñámonos a bañar, o sea, é como quen dice a ducharse, era a ducha que viñas en bañador, pegabaste un chapuzón, e daqui á casa que está cerquiña, e bueno, quero dicir que as aguas aquí eran impresionantes, porque incluso había o embalse este que está aquí arriba, que é onde suministra agua, o embalse do outeiro, a fonte que había aí, que logo existe o sitio, pero a fonte xa non está, a fonte tamén do outeiro, pero as aguas a raíz de todo o problema que hubo depois das obras que se fixeron a nivel de arriba de Figueiredo e todo eso, pois, aunque están ben, pero daquelas eran aguas realmente puras, e incluso a xente que ibía a pozas de lavar, donde a xente viña a lavar a roupa, porque non había ni lavadora ni nada, entonces incluso estabas no muiño moendo, e incluso estaban lavando a roupa aquí, pois a xente da casa, da miña e de outras, moita xente aproveitaba isto para facer labores ao mesmo tempo. Interesante salientar o feito de que os muiños, como acontecía, por exemplo, coas construcións da casa, tanto a vivenda como as cortes, como as pendellas, outros elementos da casa no sentido amplo, no? Que significa casa galega, pois tamén eran obxecto de especial protección. Especial protección, unha, porque a xente ás veces pasaba medo cando estaba nestes lugares, como digo, lugares solitarios, e porque os labores de moenda a veces se realizaban pois tamén en solitario, e, por outra banda, porque nos muiños era onde se producía, onde se facía fariña para o tan necesario pan, un elemento fundamental da nosa dieta e da nosa alimentación, non? Home, eu recordo ir con miña nai ao muiño e pasaban moito medo. Tanto era o medo que non o comunicabas uns aos outros, cada un encerrábase no seu, porque eran noites de inverno, unhas ramas tocaban contra outras e chirriaban, e iso dábache unha sensación de estremecemento,
E logo había que quedar no muiño primeiro porque había que apuralo, mellor para aproveitar as horas, se tiñas poucas horas, e para que non che quedara en van. E logo vir de noite, ao mellor, pois tocaba char da noite a tanda e ir de noite xa ao muiño e ter que ir pois ás 6 da mañán, para iso quedabas ali. En algún sitio esta facían lume, eu lume non recordo así a facer, iban moi abrigados, cos tocos, pero pasabas bastante medo, e falabas, pero co medo que tiñas, máis que falar, pois... tremías porque, xa digo, era moito medo. Había veces que che decía, vai ao muiño, pero ao mellor xa non a de noite, ao mellor a tardiña. Vai ao muiño e mira o que lle falta para acabar, para o saco de millo que estaba armando, para logo botar o outro, para avisarlle a eles que viñaran para fazer o cambio, non? Coller a fariña esa, pesala e apartala, hasta que oña. Entonces sí, tiñas medo porque isto non había a mitad das cousas que hai agora, o sea, o camiño era moi estreito, moito árbol, daba un pouco de medo, a verdad que os rapaces tiñamos un pouquiño de medo, iso sí. E bueno, viñamos cun farol por aí cruzando, que era un camiño de noite, isto era terrorífico, se resbalaba muchísimo, nesas pedras había que ter moito cuidado. Cando era o temporal e así, impoñía, porque sabes que a beira do río impón un pón. Pero bueno, sempre viñan os homes e si na nosa casa viña ao final de papá, nós viñábamos ao domingo, ao sábado, cando íamos ao baile. Pero despois viña papá sempre, a mujer viña papá sempre, sempre. Eu viña con meus pais e, bueno, pero tiña medo, ante todo a caer, porque por aí isto era tremendo. Pedras, non vías nada, simplemente cun farol, cunha vela dentro, e, bueno, pasabas medo, claro, e logo aquí dentro, pois tiñas medo, porque isto impoñía un pouco. E o muiño, por fin, ten recordos bons e recordos malos, sobre todo recordos de medo, de ter que ir ao muiño de noite, cando era rapaz, pasabas moito medo, non? E de cando era de día, pois era unha alegría, ibas ali, viñas co saco, ibas co saco. Meu pai iba a moer de noite, ao da baixo, levaba o farol, levaba un can con el, non tiña medo ningún, meu pai non tiña medo ningún. Pero de noite non, eu de día tiña medo. Pois medo ao medo, eu era un rapaz moi medoso e tiña medo a todo, medo á noite era terrible. Home, que che veña unha persona a meterse contigo, eso. A veces che coincidía que chegabas aquí e se o anterior tiña moito gran para moer, ao mellor marchabas daqui ás 12 da noite ou a 1 da mañán, que ibas por aí adiante que morrías co medo. Nos cantas veces, ao mellor, claro, viñamos miña sogra máis eu porque meu sogro traballaba, o meu marido tamén, e a veces nos viñan a esperar a mitad do camiño porque lle tardábamos, claro, e ibas co farol cendido por aí adiante, ao mellor no inverno que viñan aqueles temporales de auga e chuva ou vento, e chegabas á casa empapada, sempre traías un plástico no inverno para poder tapar polo menos a fariña. Ti se te mollabas non importaba moito, pero a fariña se se mollaba xa non valía para nada. Eu tiña medo no muiño, cuidado, que eu cada vez que iba adentro a mirar xa salía pa porta, porque no de arriba, que no de abaixo xa non iba, pois había un no fondo, de abaixo, de todo. Nada, eu andaba máis tranquilo que a pupas, hostia. E ao final, meu pai igual, quen tiña máis medo era meu hermano sí. Meu hermano era máis ricas, mi irmá era hostia. Témoslle salido o finadiño meu pai e máis eu. Ao mellor mandábamos a botar, mandaba ao final meu pai a botar a agua ás pradas. E como sabía que era un cajicas, aparecíamolle a mi irmá. Petaba cos pés no cubo, corría que nin Cristo. Era a hostia, macho. Era a hostia. Eu era unha nena pequena, non sabía o que era ter medo. E ibas falando con túa nai, nada, nunca me enseñaron a dicir, mira, hai que medo. Non me enseñaron nada deso. Entonces, non... Iba tranquila. Pero non, eu jamás estuve nin pa o muiño nin pa ningún sitio, non me... Antigamente andábase tranquilo, non é como agora, andábase tranquilo, non... Quizá influíra na nosa xeración ou na miña xeración, nos meus anos, quizá influíra aquel tempo da fame, da necesidade, incluso do terror da posguerra, porque o terror durou moitísimos anos, agora fai 70 ou 80, ainda hai xente que ten medo, non? Hai persoas maiores que ainda teñen medo. Os muiños eran utilizados non con moita frecuencia porque eran buratos que tiñan unha soa salida, entón era perigoso meterse, pero para os fuxidos,
pois eran para noites de inverno, de invernía, moi malos de frío, pois a veces cando se sentían máis ou menos seguros que non podían chegar ali, dormían no muiño, incluso a veces pois levaban fariña se quedaba, ou se estaba, a veces deixaban o muiño solo cando o muiño era seguro, e o seguro, quero dicir, na súa funcionamiento, e tal, pois deixábase de noite porque che chegaba hasta a mañán ou así, entón pois podía incluso a veces faltar algunha fariña. E logo teño vido con outros veciños ali, me lembro de aquí de unha historia que contaba de que el tiña certo medo cando era de noite, se viñamos de noite, porque a él lle habían intentado entrar polo tellao para roubarlle a fariña. Estamos falando dos anos do principio dos 50 e daquela a fame era negra. Entonces este home, o primeiro que se facía de noite era pechar por dentro e calquer ruidiño pois xa o home xa lle viña a cabeza cando lle intentaron roubar, non? Porque se roubaba o porco cando estaba colgado e se roubaba pois todo, pero bueno, non como agora que por outras causas, senón daquela era para comer, non? Entraban, parece ser que polos tellaos, normalmente, porque non facían daño, non aquelaban a fechadura ni nada. A xente entraba nos muiños, a roubaban, non só por aquí, senón por moitos sitios, Ten contado ainda ao final do meu home que ten dito que lá en Tomesa eles tamén iban ao muiño, unha vez apareceulle uns a roubar a fariña para comer. Era verdad, había unha cousa moi parecida como hoxe. Eu nunca oín a nadie que lle comentaran ou se comentara de que lle habían roubado. Todo máis que podía ver se algo pasou de algunha trastada que lle podía fazer a calquera, de esconderlle ao mellor o saco do millo ou do gran ou da fariña, pero non o tema de que se roubara, non. Eu creo que deixábalo moi aberto e absolutamente nadie levaba nada. Antes era moita miseria, entonces a xente, non ao mellor os propietarios do mesmo muiño, senón xente que necesitaba, que non tiña nin fincas, nin tiña nada, viñan e che levaban para comer. Non era para outra cousa, era para comer eles. Outros ao mellor estabas aquí e viñan e che pedían un pouco de fariña para facer unhas papas por fillos ou para facerlle unha empanada ou para facerlle un cacho de pan. Moita miseria. Tiñan roubado a fariña e o millo de noite dos muiños. Tiñan roubado. A nós nunca nos tocou. Ou entrar á forza bruta. Nunca nos tocou, a verdad. Entón, esta necesidade de protexer estes espazos levaba a que nas súas portas, nas súas fiestas, xanelas, se labrasen cruces, cruceiros, elementos que nos consideramos apotropaicos, o sea, elementos protectores, non? Como acontecía, xa digo, noutras construcións da vivenda. O curioso é que cando se fala coa xente, pois cada un ten unha explicación distinta a este tipo de cruces. Hai xente que di realmente que estas cruces se facían pois para protexer do mal de ollo, do demo, da bruxería, como din, das forzas do mal, estas construcións etnográficas. Hai xente que di que sinceramente se facían para pasar o tempo, hai xente que estaba moendo, pois a veces aburría e adicaba o seu tempo a labrar estas cruces, letras e inscripcións, que o facían tamén moitas veces os nenos, e incluso hai quen di que son marcas pois de posesión, signos que para identificar ben a data en que se fixo o muiño, ben quen era o propietario. Ao mellor para poñer unha marca, non sabes, unha marca ou ano ou non sei. Iso sí que non sei. Iso non che podo dicir, Entonces, para pasar o tempo, para entreteñerse, como non tiña outra cousa que facer, pois se puña aí con pico, que aquí había picos, claro, se picaba un muiño con martilliña, pois iban grabando aí os nombres. De feito, aquí aparecen unhas iniciales, ahora BP, Benito Pereira, que é un tío meu que acaba de fallar recientemente, pois que marchou para Argentina con 20 e tantos anos, non? Entonces eran rapaces, a forma de entretener o tempo, de pasar aquí o rato para esperar que o muiño lle acababa, era eso, entretenerse a gravar algunha perra destas con algúns nombres e algunhas cousas que aparecen aí, dibuixos. Mais seguro que era por unha cousa destas así, non sabes, de saber o ano ou así. E curiosamente aquí na parroquia de Salcedo hai unha historia, unha crenza, un conto, se queremos, vinculado a estas cruces, e é aquel que o relaciona
precisamente cuns dos pasaxes máis coñecidos da Biblia. Falamos do Antigo Testamento, do Éxodo, e da historia das 10 plagas que sufriu o pobo de Egipto porque non deixaban escapar o pobo de Israel, non? Entón a xente di que estas cruces, que aparecen en moitos dos muiños, eran de cando Moisés mandou facer cruces nas portas. Realmente o que conta a Biblia non é que Moisés mandara facer cruces, senón que esa 10ª praga na que iban morrer, sucumbir todos os primoxénitos, tanto das persoas como dos animais e do gando, pois o que lle dixo Yahvé, ou Xehová, a Moisés é que todos os israelís marcaran as portas das súas casas con sangue, de xeito que o anxo exterminador, cando viñera esa noite a cumprir a 10ª praga, pois pasase de largo por aquelas portas que estaban marcadas con sangue, porque eran portas correspondentes ás casas dos hebreos e quedarían a salvo desta praga. Bueno, pois aquí a xente identificou esas marcas de sangue que mandou facer Moisés coas cruces que aparecen nos cruceiros, e vemos como se relaciona a Biblia, os coñecementos populares do Antigo Testamento, pois coa interpretación popular dun feito como era o de labrar cruces e cruceiros con fins protectores nas portas dos muiños. Os muiños na nosa cultura adquiren unha dimensión de unha sorte dun universo simbólico, non? Un lugar, unha paisaxe onde acontecen e onde suceden pois contos, lendas, historias, crenzas, ritualidades, quizáis porque moitos deles estaban ubicados en lugares solitarios, lugares sombríos, lugares boscosos. Eso tamén levaba a que a cultura pois cree, non, esta serie de mitos vinculados a estes espacios entre o natural e o cultural. Ao lado dos Muiños do Batán que está o famoso Monte das Croas, non? Que foi un monte bastante importante, ou é, porque pasa que foi un monte que pois, foi soterrado parte del moi recientemente, porque eu podo che dicir que no ano 70, 80, 79, 80, 81, 82, hasta 83, 84, eu me casei ali cerca no lugar do Carramal e facíamos as fogueiras de San Juan, ali os veciños da calle da Chanca, facíamolas ali no Monte das Croas, non? De feito, a que hoxe miña muller pois, viña aquí ao colexio que había en Birrete, e cando iban para casa eran rapaces pequenos e hai unha roca ali, unha laxe, que se botaban a escorrer por ela, lisa totalmente, que agora prácticamente non se ve porque foi soterrada, non? Pero o monte tiña unha leyenda, que era o famoso Monte das Croas, coas mouras, a leyenda das mouras, non? Eu podo falar que había unha taberna ali moi cerca, que era a taberna do señor Gomercindo Esteves, onde os rapaces, a señora Pepa Sepa, onde os rapaces do Colegio de Iberrete íbamos a buscar os bocadillos a mañán, cando che daban o recreo. Entón se falaba eso, e logo pois eu concretamente tiña a miña abuela que moitas veces pasábamos por ali moi a menudo porque ibas co carro ás viñas e ás fincas hacia o Carramal e todo por aí, e contaban a historia dunha moura, de que era unha muller guapísima, a mitad do corpo rubia, con a melena rubia, creo que se puñía o sol, cando daba moito sol, dados non sempre, pero algunhas veces dice que resplandeciente, que impresionante. Chegaban a dicir pois, que debaixo do monte que había un tesouro moi grande enterrado, eso era a leyenda. Tamén se comentaba que este señor Gomersindo parece ser que, non sei se él personalmente ou algunha persona ou alguén que escribiu algo sobre esas leyendas, que existía un libro, que incluso dicen que se logo entregou a alguén ou foi ao Museo Provincial de Pontevedra, contando a leyenda do Monte das Croas, non? O sea, nós como realmente mouras, aunque hai outro monte que lle chaman as mouras aquí, hacia Marín, aquí entre o límite de Salcedo e Lourizán, que é o Monte das Mouras, o que realmente nós temos é o Monte das Croas, é que, bueno, a xente fala moitísimo da leyenda do Monte das Croas e de ver as mouras tomando sol, e incluso falábase que posiblemente a noite de San Juan, creo que era, que salían, e que incluso dicían que ningún home se podía acercar porque senón era encantado,
bueno, era algo que a nós, os rapaces, pues nos chamaba moita atención, nos contaban eso, e sempre tiñamos a cousa de que cando estábamos ali, a ver se encontramos o tesouro que hai aquí enterrado, non? O sea que é unha leyenda que moi importante sobre o Monte das Croas. Temos que había mouras, que se peinaban, que había unha que iba cunha flor, unha culebra cunha flor, logo despois se non lla sacaban batíase no suelo, iban ao río a peinarse, eu que sei onde estaban normalmente. Eso quen sabe son os de moito atrás, os abuelos, e miña nai algo, pero iso é de moito atrás. Pero nós... Había un medo especial, sobre todo no Brán, para todos os nenos, que era o rachador, un medo cerval, e eu non lle tiña ningún medo. Seguramente me convencín de que non existía ou de que eu dicía non tiña medo ningún, e cruzaba os maizais para ir á escola ou para ir a calquer lado, sin medo ningún, eu só. E os meus compañeiros a veces iban en pandilla e incluso tiñan medo. Vamos a ver, cando era rapaz pequeno e che falaban do rachador, xa non salías da casa, porque che decían que te rachaba de arriba a baixo, entonces non salías da casa polo medo que tiñas, non polo simple feito do rachador, senón polo medo que che metían, non era outra cousa. Eu non sei se existía ou non, eso sí que non o sei, pero que falaban diso, sí. Ai, non vais por aí, non vais fin, non vais que aí ven o rachador. Iso antes, había cousas pesadas, porque che vou dicir que esas cousas os rapaces atemorizábanse tamén. Hoxe xa non teñen tanto medo os rapaces, que xa son máis listos que eles ca un. Pero daquela sí. Sí, bueno, falar do rachador iso era hostia, hasta o final meu pai lle dicía a meu hermano. Cando mandaba a botar a agua, entonces iba, pero... e dicía yo ao final meu pai, ten cuidado co rachador que che pode vir, José, ten cuidado con el. Carallo, si lle iba moi llenados. Mi madre, petaba cos pés no cu que aquilo era unha cousiña mala, macho. E nós quedábamos cojonando coa risa. Era hostia con el, tiña un mediño negro. Era hostia. O home do saco chamabanlle o rachador. O rachador chamabanlle o home. Aí ven o home do saco, ai, que ven o home do saco, levavos. Aquí temos un detalhe, isto, do sangue non lle falábamos nunca, porque os rapaces ao sangue son un pouco atemorizados para ele. Pero xa che dixo, así, deses barbadas. Amenazaban os rapaces pequenos, todo o mundo decía, mira que vai vir o home do saco, vai te levar, se te portas mal ven o home do saco e marcha contigo. Non sabíamos o significado do home do saco, non? Logo despois, onde máis... anécdotas, e non anécdotas, si, ao mellor que a xente maior me contaba, bueno, a min oíalo, e máis foi verdad, porque eso na zona do Puente do Batán, aí si teñen asaltado a xente, aunque vai un pouquiño fora do muiño, pero quero dicir como anécdotas de aquí, de que sabes que daquelas iba ás feiras, e había moita xente feireantes que facían negocio co ganado na feira en Pontevedra, non? Todos. Entonces, traían diñeiro, porque se facían ventas, e porque negociaban, ao mellor tiñan as vacas alquiladas a algunha xente, ou todas esas cousas. Entonces, os teñen esperado, porque normalmente ao vir de volta sempre solían parar nos bares, nas tabernas, en concretamente unha que había no Carramal, que era a taberna do Pata. Entonces, aquí outra taberna que había aquí abaixo, a do señor Gomersindo Esteves, que falamos dela, e da señora Pepa Sepa, eran tabernas da aldea, pero tabernas moi concurridas, non? Porque onde a xente, o de rapaz, eu teño ido moito con meu pai, incluso, ibas a dar o sulfato, e logo, cando acababas as viñas, ibas á taberna a tomar un bocadillo de patagullos que había daquela, ou de queso con membrillo. É as primeiras televisións que empezou a ver e tal. Bueno, o tema era que a esa xente si a teñen asaltado, incluso comentaban, son comentarios, eso non se chegou a demostrar, que había algún viciño da parroquia que sabía as andanzas desta xente, e logo se esperaban de noite no Batán, que era unha zona bastante, non é o que é ahora, non había alumbrado, era moi escuro, moi mal, a carretera moi estreitiña, en fin, e os teñen asaltado a chegar a casa sin o diñeiro que ganaban. Eso si
ten pasado. Teño escoitado a campaña coas velas e todo. Meu irmán traballaba a correr os paxaros arriba, como lle chaman? Os viñeiros. Exacto. Entonces el dicía que pasaba pola carretera, polo medio ali das fincas, que pasaba a campaña. Escapou hasta a casa correndo, con medo. A Santa Compaña, claro, porque, a ver, nós, por exemplo, estábamos aquí e mirábamos hacia Tomeza, entonces, a ver luces, mirabas varias luces así de noite, e as luces ao mellor eran que facía vento, e co farol as luces dabanche movimientos, e día, ai, cantas luces por lá pola carretera de Tomeza, ai, vai a Santa Compaña, vai a Santa Compaña. Eran esos os sustos que che metían así de noite que andaba a Santa Compaña. E que se aparecían, por exemplo, os mortos de noite, esas historias todas, dicíanche, non, porque podes che aparecer alguén de noite que aparecen os espíritus, ou ve o espírito da abueliña, Xente con velas encendidas, un grupo de xente andando, a rezar. A da Santa Compaña era outra historia que se comentaba tamén moito, pero daquela a nosa tía, porque cando os meus fillos eran pequenos, ela lle comentaba tamén sempre esas historias, non? E ela lle dicía, vos non teñades medo, porque esos son personas que andan por aí para asustar os demais. Andan con velas, dice que eran, ti sabes que daquela había xente que se levaba unha mal coa outra, pois dice que eran para asustar uns aos outros, que se cubrían cunhas sábanas, levaban unhas velas e andaban de noite polos camiños para que a xente non salira das casas e todo eso. Home, o da tormenta, máis ben na casa, cando había, eso sí, que poñías unha vela, normalmente, destas que tiñas na casa, a vela que se levaba o Jueves Santo á iglesia a bendicir, porque agora eso non pasa, pero si de rapaces nos íbamos. O domingo de Ramo era sagrado, porque o de ir que levar a vela ao Jueves Santo e collelo ao sábado de Pascua e traela, entón o guardabas na casa. Últimamente utilizábase xa tamén para meter ao farol, o sea, xa viña o farol cunha vela dentro, porque rendía máis, pero entón si se puña a vela cando había algunha tormenta e tal, si se puña unha vela encendida, non desas. A cabra loca, esa que berra como a cabra. Hai un paxaro grande que fai como a cabra igual. Ele, cando morreu a muller do eléctrico, unha semana antes estuvo ali cerca da casa deles, naqueles matos ali, naqueles alcoletes, e dixo, por Dios, que morrerá, falou, bueno, a alguén lle vai tocar, pois tocoulle ela. Iso sí que é aquelo. Chamámoslle cabra loca. Ele é grande, é así, como che vou dizer, un piteiro grande, unhas patas e un paxaro feo. É así agrisado. Pero isos máis ben andan á cariña da noite, cando aquelas así á cariña da noite ou así é cando aparece. Aquí nos muiños do que eu conozco aquí, nos anos que teño aquí non. Nos cruceiros, en algún cruceiro arredor, si teñen, concretamente conozco dous, un que é digo o nombre, se non ten importancia, que é o cruceiro da costa, é o cruceiro que realmente non é cruceiro, pero non máis que está un trozo pedestal e a base, o das Croas. Aí sí, aí apareceron velas, apareceron algunha vez cabeza de jaliñas, apareceron plantas, ruda, en fin, algunha serie de plantas e cousas desas. Dice que eran remedios, pero eso non hai moito, eso bastante reciente en algún caso concreto. Cando era rapado tal, que che día a barriga, que che facían un remedio con ruda, ou cando estabas enfermo que collías un resfriado que collía un cebo e che untaban en papel de estaza e che poñían no peito, esas cousas eran os remedios que eu recordo de rapaz que nos facían na casa meus pais, a miña abuela e xente esta un pouco maior, pero nada máis. Cambiarás de muiñeiro e de ladrón non cambias, ese era un refrán moi empleado no muiño. Moendo na muiñada. Moendo nunha noite de xiada. Me contaba meu pai cantaba así.
Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaninha inteira, esa sí que é muiñada. Meu pai sabía así moitas cousas, ben. Ai, sí, había un que dicía, fun ao muiño con Paula, eu fun ao muiño con ela. Ela dormiu nos meus brazos, eu dormiu nos brazos dela. Fun ao muiño con Paula, fun ao muiño con ela. Paula dormiu nos meus brazos, eu dormi nos brazos dela. Esta é a canción de Paula, que ten máis estrofos, pero que agora non recordo exactamente. E logo hai o muiño de meu pai, que dice que o muiño de meu pai eu vello sei o tempero, cando está baixado erguelo, cando está erguido baixalo. Todas estas cantigas, tanto de muiños como a de outra cousa, están intimamente ligadas de algún xeito ao sexo, non? Están un pouco sempre ca mesma picardía, sempre ca mesma cousa. Supoño porque sería unha cousa que interesaba, porque sería unha cousa que naquel momento non había películas, nin cines, nin radios, nin nada, entón pois algo había que inventar para despertar un pouco a imaginación ou para pensar en algo tan bonito como é o amor. Cando vou ao meu muiño, non, cando vou ao teu muiño, nunca me deixas moer. Era referéndose a un home ou muller, non? Pois contesta unha noite non é nada, bueno, así, eso xa se me vai esquecendo, cantaba meu pai tiñeche moita... Os rapaces daquela éramos casi uns obreros da moenda, incluso da amasar. Eu tiña amasado moita masa para o pan e logo buscar a leña despois para cocer, para quentar o forno. E, bueno, os rapaces daquela vivíamos esa experiencia que eu creo que precisamente temos hoxe esta afán, esta ilusión porque este legado non se veña abaixo, non se vaya polo río abaixo, recuperalos o mellor que poidamos e deixarlo por nosos descendentes para que poidan un pouco, senón a partir dunha vivencia directa como nós vivimos, pois que sea a través destes documentais e destas historias que nos contamos. Dende hai uns anos véñense sucedendo en todo o país diferentes iniciativas para a recuperación dunhas construcións tan valiosas para o noso patrimonio etnográfico e cultural como son os muiños. Ben da man das administracións públicas, ben dos seus propietarios ou herdeiros, ou xa sexa por iniciativas sociais e veciñais, moitos son os muiños galegos que están saindo do esquecemento e do abandono grazas a estes proxectos de recuperación, xa que logo acudimos tras décadas de desleixo á recuperación da memoria dos muiños, da memoria da auga e do que foi durante séculos unha parte importantísima da vida na sociedade agraria galega. Ben, é importante, eu digo máis é importante, é importantísimo, non? É a nosa memoria, é a memoria dunha xeración que viviu pegado ao muiño, que viviu pendente do muiño. O muiño era algo dunha das razóns fuertes de vivir e de comer, porque era telo millo, era ir ao muiño e facelo pan, e con eso non se vivía. Había familias a veces que só vivían de pan, non? Non había máis que pan, había días que non había máis que pan, porque faltaba a carne, faltaban as verduras, faltaba de todo. Eu son dunha xeración que nací no 42 en plena fame, e despois, durante 15 ou 20 anos, a fame persistiu unha barbaridade. Entón non había máis que o pan era a vida, non? E iso, pois, deben agora as novas xeracións, non sei, tal vez estudalo, tal vez velo, tal vez coñecelo e saber o que foi a historia.
Nós pensamos de que estas iniciativas de un grupo de veciños herdeiros deste legado que nos deixaron os nosos antepasados non se pode deixar abandonado e que as novas generacións pois non teñan nin idea de como foron os traballos do campo e como se facía o pan e todo eso. Por tanto, nos parece unha misión non imposible e necesaria para que esta xente que ven detrás pois que sepa de onde vimos, como facíamos e todo o demais. Como eu de pequeno viña con meus abuelos aquí a moer, me gusta volver a ver funcionar e que os meus netos poidan vir a facer o mismo que eu facía con meu abuelo. O traballo que estamos a facer é un traballo costoso a través do esforzo, porque requiere pois mover unha cantidad de materiais, de pedras e todo eso, pero facelo con certa ilusión e con unha visión de deixar este legado para os que veñen, pois eu creo que a xente anda contenta e eu creo que esta é un pouco a aspiración que temos. Que un pouco de traballo, claro, costa, pero velo funcionar, velo outra vez ao mismo que estaba antes, non así arruinado como están todos agora. É importante porque é un patrimonio que temos aquí que debemos de cuidar e a parte do patrimonio é un legado que che deixaron. Eu, por exemplo, quedou por parte de meus sogros e isto non me gustaría que se perdera por nada do mundo. Os meus fillos porque non poden vir aquí, que senón lle encanta isto tamén. E sempre me decía, mamá, se non podes ir ti, pagamos unha persoa que poida ir. E non é unha cousa que é moi boa, vamos. E é moi boa para a parroquia, para todos, porque non é só para os propietarios, senón para toda a xente que ven a velo. Eu creo que é bo para o pueblo, vamos. Dalle vida, dalle... Se a xente ven a velo, conoce o pueblo, non? Falará del. É sempre unha cousa bastante importante. Que non se perdan estes espacios etnográficos, estes elementos que foron fundamentais para os nosos pasados e que se nós agora non vamos, polo menos de momento pensamos a ter necesidade de usalos como era antes, pois sí, polo menos ter esa referencia, poder visitalos e poder sempre que formen parte da nosa historia e do noso legado. Fábricas de pan, protagonistas da vida social da aldea, lugar de soños, contos e medos, os muiños son a memoria viva da auga e a memoria anterga, xa case esquecida, dun pobo que viviu e sobreviviu ao ritmo que marcaba o xirar dunha bella moa de pedra. Na porta daquel muiño hai dúas pedras de asento, unha é para namorar e outra para pasar o tempo. Cando vou ao teu muiño, nunca me deixar moer. Pero non me acordo toda, a verdad, non me acordo toda, non. Son moitos anos. Mira que teño 83 anos.